grazas a todos e a todas por vir. Como sabéis, este é un pleno extraordinario que celebramos hoxe, día 3 de setembro, cando son a 1:30. Un pleno extraordinario co único orde do día, que é que o Concello quere iniciar de maneira urxente a cesión dun treito da vía provincial ou 0807 de acceso a San Vicente. Único punto do orde do día e que paso a dar lectura. Proposta da Alcaldía: o Concello de Vilamartín de Valdeorras quere asumir a titularidade dun treito de vía provincial ou 0807 Vilamartín, non sei por que pon aquí N536, pero bueno, San Vicente de Leira a prol do Concello de Vilamartín de Valdeorras. E para iso realizou as xestións oportunas que a Diputación Provincial de Ourense, coa Diputación Provincial de Ourense. Con data do 30 de 7 de 2024, o alcalde de Vilamartín de Valdeorras solicitou a cesión dun treito de 200 metros da estrada 0807. O 1 do 8 de 2024, o xefe de servicio de vías e obras informou a petición recibida, deixando constancia de que técnicamente non existía impedimento para a cesión do treito sempre que se axustase ao recollido na Lei de Estradas e o seu regulamento xeral. O treito proposto polo Concello era un treito intermedio e era preciso que fose un treito terminal, propondo ceder a estrada entre o PQ, co poste kilométrico 7 máis 540 e o 8 máis 690, e solicitando a conformidade do Concello a cesión deste treito. No mesmo escrito, o xefe de Servicio de Vías e Obras deixaba constancia de que a Diputación estaba a traballar nunha solución digna e razonable a San Vicente de Leira. O 12 de 8 de 2024, o alcalde do Concello de Vilamartín solicita a cesión dun treito terminal de uns 500 metros dende o poste kilométrico 8 máis 190 máis o 8 máis 690, condicionada ao compromiso da Diputación de asegurar unha alternativa viaria a San Vicente. Desto estamos falando que, en principio, pedimos unha cesión que era intermedia e, según a lei, non nos lo permitía e tiñamos que acometer o último tramo da carretera. O día 23 de agosto recibe ese oficio no que se lle dá traslado ao Concello a proposta de cesión co informe favorable da Directora de Infraestructuras da Diputación a dita cesión do 21 de 8 de 2024, e unha carta co compromiso asinada polo Presidente da Diputación Provincial e o 23 de 8 de 2024 na que di: con independencia dese asunto e a vista da túa preocupación, este é o Presidente da Diputación que nos contesta, quero deixar constancia unha vez máis de que a búsqueda dunha alternativa viaria segura e viable técnica e económicamente ao núcleo de San Vicente de Leira é un asunto que o preocupa e ocupa na Diputación de Ourense. O compromiso da institución provincial de traballar nunha solución que mellore as condicións existentes mantense incolume. Explicamos isto porque no seu momento pediuselle ao Presidente da Diputación que nos contestase a un escrito que lle mandamos de aquí comprometéndose a seguir pendientes de que había que buscar unha solución definitiva a estrada de San Vicente. No caso de que o acceso que nós queremos facer non cumpla coas intencións que temos e por a inestabilidade da ladeira non se pudera abrir, evidentemente a Diputación comprométese a seguir buscando unha solución. Agradezco enormemente a túa predisposición para valorar, isto me sigue contestando, solucións técnicas diferentes ás recollidas no proxecto constructivo, cuxo coste de execución ten feito inviable a solución ata o de agora. É obvio que a colaboración do Concello de Vilamartín e dos veciños é imprescindible para acadar un obxectivo que ambos perseguimos: chegar a unha solución definitiva que dote aos veciños dun acceso digno e deixar atrás tantos anos de problemas. O día 27 de agosto de 2024 incorpórase o informe de Secretaría do Concello de Vilamartín de Valdeorras. Logo de ver o disposto na Lei de Estradas de Galicia no seu regulamento, así como disposto na Lei de Bases de Réxime Local. Propoño, primeiro, solicitar a cesión dun treito de vía provincial ou 807 Vilamartín, Nacional 536, non sei, quere dicir
a 536 é a antigua carretera donde empalma a 807. San Vicente de Leira aprobou o Concello de Vilamartín de Valdeorras. Notificar o presente acordo da Diputación Provincial de Ourense aos efectos oportunos. Bueno, sabedes que con todo isto, en principio, nos pedimos que nos fagan esa cesión dese último tramo e a Diputación, en principio, está disposta. Como chegamos hasta aquí? Quero rebobinar un pouco, non quero ir atrás de todo, porque falamos de 30 anos desta situación, pero sí que quero rebobinar, só lo que sea, hasta que se produce o derrubamento final da carretera. Estamos falando que no ano 2022, marzo, abril, me parece que foi o derrubamento final. Nese momento creíamos que a solución estaba pronta, porque unha vez que se había derrubado, parecíanos que era fácil tomar unha decisión por parte da Diputación, e así o pedimos, que fixera unha entrada de urxencia ao pueblo de San Vicente. A Diputación, falamos cos técnicos, falamos co presidente naquele entonces, dicíndolle que era urxente facer ese tramo, e o que nos contestaron sempre os técnicos sempre veu a ser o mesmo, que é un terreno que é inestable e que non se pode facer unha entrada por aí. Como foi pasando o tempo, sabeis que pasaron xa 2 anos e a situación sigue igual, a nos parecíanos que era o momento de tomar unha decisión, porque ao final o que nos viñeron a decir os técnicos durante estes 2 anos que eles non o iban a facer, que a Diputación non o iba a facer, pero para máis inri habían apartado o proxecto de recheo da vaguada, de maneira que nos quedamos sin o recheo da vaguada e nos quedamos sin a entrada de urgencia. E nos parecía que algo había que facer. E logo a 4 meses agora intentando falar co presidente, que foi prácticamente imposible, por non dicir imposible, hasta que, non sei se por pesado, acabou mandándome un WhatsApp e ao final puden falar con ele. E expliquei ao presidente cual era a situación. Non estamos falando dunha entrada definitiva para San Vicente, estamos falando dunha estrada de urxencia, do que é unha pista minera. E o que queremos facer non é poñer en peligro a ningún veciño ni nada. O que queremos facer é facer a pista, facer a carretera, pista, tipo pista minera, para poder entrar de maneira que non se vai a abrir inmediatamente. Quero contar todo isto porque todos os que vades a votar a continuación quero que votéis en consecuencia, e non porque seamos de un partido ou señamos de outro, sino porque temos que dar un servicio de entrada a ese. É dicir, se conseguimos facer esa entrada e esa entrada se comporta porque non se vai a abrir inmediatamente, o que se vai a facer é observar como se comporta, e se a estrada permanece estable procederáse a abrir, e se non permanece estable non se vai a abrir. Eso eu falei no antes xa cos veciños, con veciños e veciñas de San Vicente, e o entenden perfectamente, e eles son os directamente os perjudicados, e directamente quen ten máis responsabilidade sobre esa carretera a hora de saber se está en condicións ou non para comunicarlo no Concello, se está ben ou non, para poder andar por ela. Se non está ben, evidentemente, hai que cerrala e non se podería entrar. Pero, a ver, nós estamos convencidos de que é posible que no inverno, é unha zona con moito barro, é posible que no inverno eso se volva a mover. Se temos disponibilidade de maquinaria suficiente e retiramos toda a parte do barro, que é unha zona que ten moitísimo barro, e nesa zona metemos duro, estou completamente seguro que ao final conseguimos que o coluvión se estabilice e podamos incluso evitar
que faga falta facer outra entrada no pueblo. Falo de outra entrada porque fai un ano Mari Carmen, pois supoño que con toda a boa intención, Mari Carmen González, a diputada da provincial, asumiu ela a responsabilidade de facer un acceso pronto, que se iba a solucionar o problema en 2, 3, 4, 5 meses, se iba a solucionar o problema para poder entrar no pueblo. E, según ela, estaban facendo un proxecto, non sei en que quedou, se realmente chegaron a facer algún proxecto ou non. A día de hoxe, desde a Diputación, según que me din os técnicos e me din o presidente, a eles non lle consta ningún proxecto. Entón, se non consta ainda ningún proxecto, a nos parecíanos que chegados este momento xa non se pode esperar máis. E estámonos arriesgando, sí, recoñezco que como Concello e eu como alcalde nos estamos arriesgando. Por iso pido que cando isto chegue ao seu momento e se conseguimos facer ese acceso, non meternos demasiada presión e que seamos todos consecuentes, sabendo e pensando que se iso cumple coa estabilidade, acabaremos abrindo por aí, e se non cumple, temos que saber que non se podería abrir. Así que eu non quero que naide corra peligro, nin quero que naide vote ahora mismo o que cree que para o noso Concello, no futuro, se non estamos moi alerta, pode ser un problema. Entonces, por eso quero explicar e que sepáis todos que eu pido o voto afirmativo pensando en buscarlle unha solución, pero coa intención de non poñer nunca en perigo a nadie. E se ese momento chega, se cortaría a carretera. Un pouco vai por aí todo isto. E isto é o que queremos aprobar neste momento para que esa administración, a Diputación, nos pase definitivamente ese acceso, eses últimos 500 metros, que é o que nos entendemos sempre, que se eles eran os responsables e nós lle pedíamos que o fixeran, o normal é que o houberan feito, porque igual que a nós non vamos a abrir se non cumple, eles tamén o tiñan na mão non abrir. Entonces, nós vamos a intentar, por lo menos vamos a intentar. De calquera maneira, isto non é inmediato, nós isto comunicamos yo á Diputación, a Diputación ten que aprobar isto en pleno, isto ten que ir á Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia tamén se ten que pronunciar. Despois hai que publicarlo no BOC, ten que estar exposto público, non sei se un mes ou un mes e medio, non sei agora exactamente, pero con todo isto metémonos facilmente nas navidades. Así que non teñamos prisa, pero creo que se todos apuntalamos, creo que a finales de ano, a principios do ano que ven, podemos ter unha entrada de urxencia no pueblo, repito, sempre, ojo, con intención de que non poñer peligro a naide, en caso de que eso ocurrira e non estea estable a carretera, estará fechada. Esta é a situación. Algo que decir? Sí, algo que decir, desde logo que sí. Bueno, eu me parece ben que usted reconozca que se está metendo nun problema a usted e ao Concello, a ustedes e ao Concello. Porque realmente sí é así. Esperemos, lógicamente, que as cousas hagan de outra maneira e non sea un problema, que sea un principio dunha solución, aunque sea pasajera. Pero usted como alcalde, non de ahora, de atrás, e a administración que usted representa, ten un mecanismo que podía poñer en marcha e buscar outras solucións. Seguro. Eso seguro. Pero non se fixo. Pode falar usted, pode falar de alguna solución. Entonces creo que de alguna forma que isto que se está a facer é meterse no problema, sinceramente. Posiblemente neste momento teña un compromiso político que queira levarlo a cabo, bueno, allá usted. Entonces a solución non pasa por ahora mismo isto inmediato, a solución pasaría por buscar unha alternativa como fose, solucionar o problema de San Vicente. O problema de San Vicente leva moitos anos arrastrando e eu, sinceramente, non lle vexo ninguna solución posta. Eu vexo que nos podemos meter nun problema. Sí, pero usted sabe de alguna solución, sí. Vamos a ver, a solución ten que buscar os técnicos. E eu podemos falar, pero ao final a solución que non ten que poñer son eles, que son os que entenden do terreno, a estabilidade dos sitios,
E, lógicamente, por onde se ven as carreteras son os técnicos. A xente que estamos na política podemos opinar, podemos desopinar, pero realmente o objetivo é que o técnico faga a solución. E posiblemente haxa alguna solución, posiblemente definitiva, porque ao final vamos alargando o tempo, para volver outra vez ao punto de partida. Punto de partida. Entonces, eu non lle vexo ninguna solución, que este ahora mismo, bueno, pues, quere abrir un camiño, non sei, pista minera, como le chame esto, pues, pero al final vai ter a cortada, non? Porque o que dice... Vamos a ter cortada se non está estable. Se usted ten a verdad, pues seguimos agrandando o problema. Eu voulle poñer un exemplo porque o xa o fixemos. San Vicente, como usted sabe, a auga de riego pasa por ese columión. E fai un ano os veciños tiñan o problema de que non podían regar as fincas. Entón, para poder regar as fincas fixemos un acceso, e por ese acceso, que era un antigo camiño, foi no seu momento, meteuse un tubo e démoslle de regar ao pueblo de San Vicente. Pasou un ano, veu o inverno, e o terreno, como non é estable, pois se baixou. Volveu outra vez a época de regar, e había que volver a facelo. Pois así o fixemos. Volvemos a facelo, e o pobo de San Vicente pudo regar, isto poño a modo de exemplo, pudo regar as súas fincas por 2 anos. Agora, se facemos unha entrada, e a entrada estabiliza o suficiente para poder pasar, ábrese, e se non estabiliza o suficiente, non se abre. Eso non quere dicir que nós non sigamos reclamando un proxecto que nos custou a todos 200.000 euros e que se aparcou de maneira deliberada, porque estaba todo para... non se pode entender de ninguna maneira que se gasten 200.000 euros nun proxecto e se aparte e se pece a falar de outro proxecto. Porque, ao mellor, usted ten unha explicación, eu desde logo non a teño, porque se nos levou a todos 10 anos chegar a unha conclusión que a única maneira de facer unha carretera estable para entrar no pueblo de San Vicente era o recheo da vaguada, de ninguna maneira podemos entender como se aparca ese proxecto que nos custou a todos 200.000 euros e a Diputación pagou e era o que quería facer. E todos nos centramos en que eso era o que había que facer. Nós seguimos reclamando ese proxecto. E o compromiso do presidente sigue estando aí. El sigue estando aí. E sabe que esta non é unha solución definitiva. E sabe que ten que retomar ese proxecto ou presentar outro proxecto que cumpla os requisitos dunha estrada provincial como a que ten San Vicente. Non cunha carretera como a que temos dunha carretera local, que non é unha carretera que cumple cos requisitos dunha estrada provincial. Entón, non nos vale outra opción que non seña o recheo, porque as outras opcións xa se valoraron todas antes. E cando se valoraron outras, non solamente valían 13 millóns, senón 21 millón para poder facer a outra opción que se pensaba. Entonces, calquera outra cousa na que se este pensando, que a mí xa me chegaron os oídos de todo, a posibilidade de ensanchar o camiño novo que sube a San Vicente por Aldea, que non sei a quen se lle pode ocurrir semejante cousa, a posibilidade de ensanchar a carretera local, digo, vale, se non está mal que a ensanchéis, nos parece fantástico. Vai poder chegar un camión ao pueblo? Non vai poder chegar un camión ao pueblo, porque non vai poder atravesar os chelos para poder chegar á aldea. Entón, ten que cumplir as características da estrada provincial. E iso só se consigue co proxecto de recheo. Nos, isto intentamos facelo de maneira que consigamos ter unha entrada de emergencia no pueblo, por se hai un incendio, hai un accidente, hai que entrar con unha ambulancia medicalizada moi rápido. Isto sería a posibilidade de facer. É a maneira segura? Eu xa digo, non é a maneira segura. Que me meto nun problema? Pois é posible. É posible. Pero non me vou a meter nun problema se os veciños que están aí todos os días colaboran co Concello. Porque os veciños son os máis interesados en que ese acceso estea nas condicións adecuadas. Así que eu
estou seguro de que entre todos vamos a poder conseguir facer ese acceso sin deixar de pedir o proxecto definitivo, lógicamente. Eu principalmente estou de acordo que se faga unha entrada razonable e axeitada e segura para chegar ao pueblo. Realmente ten que habela. Todos os pueblos ten que ter a súa comunicación e unha vía que responda ás necesidades dos pueblos. Pero levamos tanto tempo que desde aquí tampouco se colaborou moito, porque ao final non partimos de nada, ou recheo ou nada, ou recheo ou nada. Eu creo que o recheo non lle vexo a corto plazo. No, o recheo nada non, porque nas cartas que lle mandamos á Diputación pedimos o recheo e pedimos que se a Diputación ten outra posibilidade que os veciños e veciñas de San Vicente estén de acordo, fantástico. Pero que nos traigan outra posibilidade, porque ao final en 2, 3, 4 meses iban traer outra posibilidade e a día de hoxe non hai nada. Non hai nada. Estarán traballando nela, supoño. Quen? A Diputación non está traballando nela. A Diputación non. A Diputación non, porque eu falo ca enxeñeira xefa da Diputación e me dice que a ela non lle consta que ningún técnico, porque ela é a que manda, ela teria que mandar algún técnico ali, ela non mandou ningún técnico a buscar ninguna solución. O presidente tampouco sabe. Entón, aquí a única que sabe, en principio, é Mari Carmen González, e a Mari Carmen González, hasta o día de hoxe, pois tuvo alguna reunión cos veciños, pero non presentou nada que sea, bueno, pois coherente, que se parezca un pouco a un proxecto. Bueno, estarán estudiando, tampouco será fácil. Nos parece claro. Por eso, que nos esperamos por eso. Nos seguimos esperando por eso. Se están traballando no tema, pois chegará cando chegue, pero hai que buscar unha solución. Nos seguimos esperando, e mentres non, eu quero buscar unha solución de urxente ao veciño. E mentras todo eso non chega, eu non digo que vayamos a renunciar ao que veña. O que veña, se os veciños están de acordo, por suposto que aceptaremos. Bueno, non sei se hai algo máis que dicir. Decía usted de rebobinar a Carlos. Mire, de alguna forma, usted foi un dos causantes de que esta carretera esté nesta situación. Porque esta carretera medianamente estaba estable, pasaba o autobús, pasaban os camiones, pasaba todo o mundo. Cuando usted lle volveu dar licencia a esa carretera... Mire, señor Pintos, non, perfecto. Pero non me veña ahora con... Eu teño que dicir a realidade. Pero usted que quere? Culparme a mí outra vez de que eu son o culpable da carretera? Vamos a ver, por que deu licencia a cantidad cuando... No, mire, vayamos por partes. Sí. Usted sabe, expliquei isto 40 veces. Expliquei isto a usted 40 veces. No, aquí había unha canteira, que foi a que tirou a carretera. E tiña permiso de Minas e permiso de Confederación. Non vale o permiso do Concello para traballar. Para poder traballar, tiña que cumplir cun plan de estabilización que se lo pasou por donde usted sabe. E por que non se lle exige? Eso non é o Concello. Tiña que yo exigir Minas. Sabe a quen pertenece Minas? A Xunta de Galicia. Non lle admito, que non admito. Estou dicindo que non admito, que de ninguna maneira admito que usted me culpe min desta situación. Usted deu licencia a cantera que estaba cerrada e é un dos culpables desta situación. Está falado. De ninguna maneira. Aquí, en principio, só hai un culpable, que é quen atirou. Ese é o único culpable. Quen atira é o culpable. Segundo, é quen permite traballar. O que permite traballar é Minas e é Confederación. Señores, busque usted o rabo a Confederación e Minas. Non lle admito eso. Non lle admito eso. A Diputación ou o Concello... Non teño que denunciar eu a naide. Non teño que denunciar eu a naide. Quen ten que denunciar é o dueño da carretera. É o dueño da carretera. Quen é o dueño da carretera? A Diputación. O alcalde que había anteriormente cerrou a canteira. Usted... Verdade que puido cerrar? Pois usted tamén non podía cerrar. Non me veña con cousas que non veñan ao ponto. Non veñan ao ponto. Usted o que ten claro é, en vez de axudar a poder facer un acceso a San Vicente o máis rápido posible, o que fai é sempre meter paus na roda. De ninguna maneira é capaz usted de buscar unha solución. Estamos intentando buscar unha solución. Por favor, estamos intentando buscar unha solución e ven usted buscar agora cousas que non veñen ao caso. Acabou. Eu, lógicamente, estou disposto a que se faga unha vía alternativa e que sea viable e que sea segura. Ahora, cando votemos, imos a ver a que está usted. A ver a que está usted disposto. Xa rematou. Pode falar. Non,
retiro a palabra xa, porque levamos falado isto máis do que debíamos de falar. Non escuito mentiras, non quero escuitar mentiras, non quero... A este punto. Me parece moi bien. Podo dar... De sorlaio, como sempre. Sí, por favor. Eu creo que chegado a este punto, o deber noso, tanto de uns como de outros, sentarse. Pero non só sentarse nos plenos, sentarse, traer a señora Mari Carmen, que foi a que falou cos veciños, ao parecer, que nos traiga o famoso proxecto, valorar, ver os riesgos que conlleva abrir esta pista, porque eu teño ido por San Vicente e está se movendo continuamente a vaguada da Rica. Correcto. Eu creo que deberíamos empezar por ele, antes de enfrentarnos uns aos outros, porque este xa é un cachondo de enfrentamiento, sempre igual. Eu sigo esperando que Mari Carmen presente ese proxecto. Pois, eu comprometo a pedirlo. Non é a pedilo, E é que non lo presente, a que nos presente ese proxecto ante os veciños de San Vicente e que ese proxecto se poda ter en conta. E valorarlo. Porque se nos trae unha escaleira, non nos vale. Válenos unha carretera que cumple as características da estrada actual. Se non cumple con esas características, non nos vale. E xa digo eu, e avanzo, porque estou ben seguro, porque antes de Mari Carmen, durante 10 anos estuvamos mirando posibilidades. E as posibilidades, a única posibilidade era a do Reixo da Roda. Entonces, eu, cando queira Mari Carmen, que nos traiga o proxecto, é que nos lo enseñe. Non é que nos, cando queira, é que levamos un ano esperando que non traiga. Pois solicitarase, que traiga e valorarase para poder chegar a un entendemento para que nos tengamos os vecinos en a carretera e non aquí enfrentándonos uns aos outros. Non nos enfrentamos nada, xa Proxectos están traballando, se non me costa, o día Botiña nos terá, non é? Sí. Se leva medio ano, leva un ano. O día Boteña estamos aquí para recibir o proxecto e enseñarle aos vecinos. E se están de acordo, para adiante. Pero eso vai por un lado e isto vai por outro. Bueno, votos a favor? O público non conta. Abstencións? As dúas. Dúas abstencións. Dous, esta é a Elisa.